A AVE viviu unha nova xornada de creatividade e innovación co seu Fálame Sempre. O encontro tivo sorpresas, como unha pequena conexión en directo co programa La Revuelta. A sede da Asociación Boinense de Empresarios acolle unha tarde de onte a 11ª edición do seu Fálame Sempre, encontro anual no que se explora a creatividade como a ferramenta de innovación e crecemento empresarial. Como ven sendo habitual, a cita mantivo o seu dinámico formato pecha-cucha, no que cada participante ten menos de 7 minutos para compartir as súas experiencias e ideas. Estamos aquí celebrando a 11ª edición do Fálame Sempre, 11 anos, se botamos a vista atrás. Este evento empezou como algo moi tranquilo, era converteuse nun evento a nivel provincial xa, onde todo o mundo quere vir. Este ano temos 5 ponentes de distintos ámbitos empresariales que veñen a expoñer as súas vivencias e dos que vamos a aprender moitísimo. Tanta é a súa expectación que o Salón de Actos da entidade encheuse de participantes que non se querían perder este Fálame Sempre. Porque pasamos por primeira vez das 100 personas. Foi un evento que se fixo sin moita pretensión e chega a ser un dos máis aclamados do Barbanza e da comunidade autónoma, se me atrevo a dicirlo. Bueno, é un formato, este Fálame Sempre é un formato moi dinámico, que lo copiamos a los japoneses, que consiste en explicar as vosas vivencias, a vosa empresa, a vosa vida, en 20 imágenes, cada imaxe 20 segundos. Acto co que tamén se busca dar a coñecer Boiro e o seu potencial empresarial. Ademais de facer moitos eventos para chamar xente ao pobo, pois facemos eventos deste tipo, onde as empresas veñen a enseñarnos un pouco. Eu sempre digo que isto está para aprender. Por aquí pasaron empresas moi grandes, máis pequenas, pasaron empresas locais que intentamos sempre apoiar e darlle visibilidade, e non por ser moi grande, pois teñen mellores historias que as pequenas. Nesta ocasión interviron 4 empresas e profesionais. Unha foi Yoli Suárez, profesional audiovisual que actualmente é axudante de produción do programa de televisión española La Revuelta. De feito, na súa intervención fíxose unha conexión en directo, permitindo ao público escoitar a gala en tempo real. Tamén interviron Luisa Bravo, DLB Equipo Estético, Eva Guzmán e Fernando Rodríguez, de O Secadeiro, Restaurante de Outes, e Antón Fonseca, de Terras Gaudas.